Bueno, pues nada, buenos Porque no, mi días padre se quedó atrás. a todos, a todas. Un año más estamos aquí en torno a este acto solidario da anemia de Falconi. Tiña por aquí uns datos que xa que foi descuberta, por sorte, ¿no? Do 1927 polo pediatra suizo Guido Falconi. Iso xa decía Juan o ano pasado. Esta milla solidaria se fixo o ano pasado do Concello de Bayona. Este ano a organiza o Concello de Gondomar e para o ano que ven organizará o Concello de Nigrán. Temos por sistema dentro do Valmiñor esta implicación dos tres concellos en torno a esta enfermedade. E ano a ano pois vamos ir mellorando este tipo de actos de solidarios en torno a esta enfermedade e a problemática que en si encerra, non? Despois sobre as características do evento, das probas ou eso xa explicará a propia asociación ou si o ano pasado fixemos a milla solidaria correndo, despois tamén se fixera en silla de rodas. Entre este ano supoño que tamén Sí, temos as temos mismas as mismas bases con eso. probas, non? E por a miña parte, pois nada máis, aquí me acompaña o alcalde de Nigrán, que eu lle vou a dar a palabra porque por desgraza ele é unha das persoas, das autoridades que máis coñece as consecuencias desta nefasta enfermedade, porque a vive da súa propia casa e que leva traballado tanto ademais en torno a ela. Por lo tanto, creo que nadie mellor que ningún alcalde pode falar con máis autoridade sobre isto que Juan González. Juan. Pues sí. Bueno, en principio, por supuesto, agradecer a todos los que participan y fan posible que se poda llevar a cabo este ano en Gondomar a terceira edición desta proba solidaria que busca sobre todo concienciar, creo que o que busca é concienciar a xente de que xestos tan sencillos como apuntarse nun banco de donación de médula pode supor pois o cambio de vida de unha persona, o cambio de vida, non xa non cambio de vida, senón darlle vida a unha persona ou cambiar a vida dunha familia. Como decía o alcalde Gondomar, bueno, eu son unha desas, creo que cinco personas que temos Ahora quedan cuatro. bueno, Bueno, de cinco, cuatro sí. familias que temos bueno, pois a desgraciada récord de nun concello como Nigrán nacer cinco personas con esta enfermedade, cando é unha enfermedade rara que se dá como unha enfermedade rara de maneira moi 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 extraña e que hai en España, pois non sei a cantos, pero a mellor 120 personas e que nun concello de Nigrán e casi todos orixinarios dunha parroquia como San Pedro da Ramallosa, pois que deseamos portadores e, polo tanto, que lle fixéramos a faena aos nosos fillos de transmitirlle unha enfermedade de que eles non son absolutamente merecedores nin culpables. Polo tanto, bueno, aquí dentro de estas familias hai unha tremendísima implicación, e sou consciente de que estas nais, estes pais, estes rapaces están todo o ano, calquera que quera sabelo, solo hai que meterse no grupo de WhatsApp no que están para que miren o grado de implicación que hai en esta proba. Esta proba deportiva non é para ganar nada, nin é para conseguir con isto os fondos que nos permitan investigar máis, porque eu creo que os fondos para investigar correspondelle, sin lugar a dúdas, ás administracións e non ás familias pelearse por esos fondos, pero sí, como digo, para concienciar. Agora, estos días atrás, tamén por desgracia, unha persona que intentou demostrar que intentou transmitir a todos os cidadáns que a donación de médula era fundamental para salvar vidas, entre elas a desta persona, creo que agora todos sabemos o importante a importancia que ten a donación de médula para solucionar o problema de familias como a nosas. Eu non o podo, eu non, que vou dicir eu? Que vou dicir eu? Meu fillo está vivo gracias a unha donación de médula. E aparte unha donación de médula dunha persona que vivía en Hawái e que a de cual desconocemos total e absolutamente nada, pero ese gesto desa persona, pois fixo que meu fillo este vivo e que a nosa familia teña unha vida feliz, feliz porque conseguimos dar un paso importantísimo.
En ese camiño están máis familias do Valmiñor, algunha outra que tamén ten, por suerte, conseguido este paso, outras familias que teñen tamén, porque é increíble en isto dicir que temos suerte, pero é a realidade, a suerte de que teñen irmáns que lle poden axudar a solucionar ou a medio solucionar o problema, porque a enfermedade terán sempre. E, polo tanto, nada, satisfacción absoluta, moitísimas gracias a... Eu aquí non estou como alcalde de Nigrán, non podo estar como alcalde de Nigrán, porque hai algo que é máis importante que ser alcalde de Nigrán, é máis importante que o traballo que ten ele, o que ten estos, que aos nosos fillos, a nosa familia, e, polo tanto, estou como pai de un neno que sigue sendo un neno enfermo de anemia Fanconi, que sigue tendo moitos problemas asociados, pero que, non cabe duda, que vamos a solucionar, igual que vai a solucionar aí Manolo, que vai a solucionar Laura, que vamos a solucionar todos os que poidamos. O ano pasado, como decía aquí, a nai había unha persona máis que este ano non está entre nós, pero son consecuencias da vida, como nos pode pasar a calquera. Ahora salimos de aquí e non sabemos o que nos vai pasar a cada un de nós, así nos lo dicen os médicos, e, polo tanto, eso é un accidente que non ten nada que ver, que non debe ter nada que ver con esta enfermidade, ainda que si o ten, pero decir que a vida é así. Decía outro día o genetista que vio en Nigrán que o única que a vida non ten sentido sin a morte, polo tanto, aí estamos todos e todos vamos a pasar por ese trance. E, polo tanto, a mensaxe ten que ser mensaxe de optimismo, de que sí, que somos capaces, de que vamos a salir adelante, que vamos a aguantar máis que nadie, e que, por arriba, así unidos como estamos en Nigrán, como estamos, bueno, no Valmiñor, as familias que temos esta problemática, sin unha dúda, es que nos fai muitísimo máis fortes, e, aunque parezca unha tontería, a nos nos dá eso, muitísima forza e muitísimo ánimo para seguir adelante unha loite que, digo, é dura, pero hai, como nos, muitísimas familias que tamén teñen problemas, e, por tanto, tampouco temos que vir aquí a chorar, senón todo o contrario, a decir que vamos a seguir traballando para que, en este caso, nosos fillos, bueno, teñen un futuro exactamente igual de feliz e de longo que todos os demais fillos. Nada máis. Moitísimas gracias a Concello de Gondomar por recibirnos aquí, a Nuria tamén, porque é casi como da familia, a toda esa cantidad de empresas que usan, non sei cantas hai, ni cantas entidades que conseguichedes aí que se uniran a este evento, pero bueno, é unha carreira solidaria, quilómetro e medio, a pode facer calqueira, aínda que a mí me costa muitísimo acabala, reconozco, pero non por eso, porque non son capaz. Fago carreiras de 20 km e chego a meta e chego vivo. Fago carreira de quilómetro e medio, na mitad quero retirarme, porque, aparte, teño certas competencias aí con outro pai, que hasta fai pouco era unha persona normal en canto a atletismo, pero que ahora se desbandou, non sei que lle pasa, e me pa uns adelantamientos tan grandes que me desmoraliza. Por tanto, eu creo que este ano debíamos entrar xuntos para demostrar que somos un grupo, ¿eh? O sea, que non me di antes, por favor, Manuel. Bueno, pois nada, moitísimas gracias, e esperamos. Este ano contaremos con unha unidade de para facerse donante de médula o sábado pola tarde. Sí, unha entrega de dorsals. Na entrega de dorsals. Aproveitaremos a entrega de dorsals o sábado 25 pola tarde para por un vehículo que encargado de facer pruebas para ver se pode ser doante. Ser doante. Que veña moitos. Sí, que veña moita xente, canto máis xente veña, máis se va a dar a conocer. Alguna outra sorpresa teremos por aí escondida. Non podemos revelar demasiado para... Iremos colgando no Facebook periódicamente as novedades, cousas que temos preparadas para a carreira do 26, este domingo 26. Eso, e nós tamén queremos eso, transmitir que non é un día para estar tristes, igual que hoxe é un día para estar tristes, ainda que, claro, todos temos dentro, levamos dentro que levamos, sino que é un día para estar alegres, para demostrar que vamos a sacar todos os nosos problemas adiante, por lo tanto, este é un acto de festa para nós. E animar a todos a que participen, claro. Sí. Si participamos nós, que verdadeiramente somos que de pena, o ano pasado paseo fatal en aquela cadeira de rodas que menos mal que tiraba a izquierda,
que tamén acerta. Isto axudaba. Aquela roda que case non chega, menos mal que un voluntario ao final dos últimos 500 metros ou así me axudou a chegar. Ou 500 ou 1000, vamos a deixalo. Pero bueno, eu creo que sí que é certo que nós tamén temos que dar ese exemplo, non todos, de estar aí. É un día ademais de onde temos que estar todos xuntos de festa, do sentido da palabra, loitando por acabar, por conseguir que isto sea unha anécdota co tempo esta enfermedade, non? Nada, chamo-me Manuel, veño en representación da Asociación de Donantes e Receptores de Órganos de Vigo, son o seu vicepresidente. Hoxe lle gustaría hacerse estar aquí, que é o presidente da asociación. Desgraciadamente non poido porque tiño unha charla no Concello de Tui. Mandoume a mí no seu lugar. Nada, simplemente comunicar que o día do evento a nosa asociación vai a dispoñer dunha mesa para informar sobre a donación de médula e donación de órganos a toda a xente que teña dúbidas ou que se quere acercar a nosa mesa ou calquera que xa estea disposto a solicitar o seu carné donante de órganos. Vamos a estar aí a disposición deles, calquera dúbida que teñan, vamos a estar para despexarlle calquera tipo de dúbida que teñan e axudarlle en formalizar que fagan o seu carné de donante ou a despexar calquera dúbida que teñan sobre a donación de médula, que é moi importante facer hincapé nela, de que tira moito para atrás a xente por falta de información, non? O tema de que a xente pensa que é moi dolorosa porque solo hai o sistema de punción e hai outro que é indoloro, que é como unha extracción de sangre e de aí se extrae a médula. Entonces, informar a xente de cuáles son os procesos, cuáles son os métodos legales e todo o demais. Ya están abiertos, bueno, lleva tiempo abierto ya listado para escribirse. Se pueden escribir en Viquilia, en el gimnasio de Ramallosa, en Carreras Gallegas en internet, por internet también se pueden escribir. Las inscripciones están abiertas hasta el día 22. La carrera será todo el domingo de mañana. Este año seguiremos apostando por la carrera, por la integración. Habrá prueba de silla de ruedas como otros años. Seguiremos, el año pasado resultó muy bien, fue bastante interesante. Y circuito, ¿dónde es? Circuito es aquí, justo enfrente del campo, que a circunvalación esta dentro do campo de fútbol. Sí, va entre la rotonda de acá hasta casi el hasta la pasado la estación de autobuses, un poquito más para allá. Kilómetros 606 metros, creo que era. Bueno, primero agradecer o convite que nos fai pues, amablemente a organización e agradecer tamén pues, as autoridades que a súa presencia aquí tamén. Eu estou aquí en principio como director técnico, pero bueno, igual que Juan, pues, me toca ya que sea de refilón, non tanto como él, obviamente, porque bueno, ao final os de Valmiñor, obviamente van a estar aquí todos rapaces como todos os anos, pero bueno, máis que nada porque Juan, o fillo del, pois o adesto, cual, me toca tamén en parte algo personal, é dicir, non tanto obviamente, xa digo, como él. Eu sempre lle digo mesmo aos compañeros, eu digo a Juan, o dixo ano pasado, se me teño que dar algún, me quedo con él. É un rapaz que ten que ser o máis carón de proa do clube, de todo o grupo, porque o faro non que guiarse pola forza que transmite, por todo o que representa, nunca se queixa, sempre está aí, realmente espectacular. E logo ten a enfermidade, pero ten unha ventaxa, que sempre digo eu, a comprensión e o cariño que lle dá aos seus pais non lle dan aí. Eu ao meu fillo é imposible darlle tanto cariño como lle dan el, co cal cada momento de vida dele, vamos, he vivido con máxima intensidade. Ti, cando tens un neno que non ten ningún tipo de problema, pois, digamos que o deixas ir, mas eles, pois, realmente espectacular. Eu supoño que o resto de país, pois, estou convencido que é semellante. Co cal, nesa parte, pois, sempre se gana. En canto ao tema de que comentaba, bueno, digamos que unha milla son 1609 metros, a milla terrestre, tamén hai marítima, pero no caso deste milla, faise de terrestre. Básicamente, como ben comentaban aquí enfrente, liso, un percorrido totalmente xa. O único que ten son uns pequenos badens aí con paso de cebra, bueno, inevitables. Creo que o sitio é perfecto para, vamos, non pode ser mellor. Bueno, creo que a escolla dos sitios
nuestros concellos foron moi boas, moi visibles, a participación pois suele ser espectacular en canto a todos os rapaces, bueno, máis que nada tamén polo que comentaba Juan, concienciación de demais. Como ben comentaba o compañero, en Carreiras Galegas se pode inscribir calquera persoa que queira facelo. Bueno, aí, bueno, pasou moita xente tamén que se inscribiu polo tema solidario, non participou. En calquer caso, bueno, o importante é que todos nos sumemos nesta festa, como ben comentaba Juan, que se supón que cumple pues, con todo que pode cumplir. Bueno, se fora a autoridade dun concello, pues, estaría orgullosísimo de ter probas destas, porque misturas pues, a todo, vamos, por unha parte o deporte, rapaces participando, xente maior participando, xente nova, integración, cascadillas de rodas, e logo con un fin pues, intablable como pode ser a concienciación dunha enfermidade pues, que afecta a varios rapaces da zona. Sí. Buenos días a todos, gracias por a invitación, disculpar ao alcalde Ángel Rodal que por motivos da agenda non pode estar aquí e tocou a min. Bueno, tan solo decir que este é o terceiro ano que se fai esta carreira, iniciar no Concello de Nigrán o primeiro ano, o segundo ano pasou a Bayona e o terceiro, como non, toca a Gondomar. A verdad que esta enfermedad para min era totalmente desconocida, me imagino que para moita xente tamén, pero que a raíz de esta carreira que están facendo, pois que a xente sí que fala dela e a vai conocendo pouquiño a pouco, que iso é unha cousa boa para saber de que se trata, de como é, como non é, mismo que decía el puro tema da donación da médula, que a veces que a xente que non se fai donante porque o descoñece totalmente como é, como non é. Pero nada, eu animo a xente a que participe na carreira. Creo que o ano pasado houve 800 e algo de participantes. O ano anterior creo que fora menos, pero que ano a ano que eu penso que se vai alcanzar pois unhas cifras que realmente que van a ser boas. Animo a todo o mundo que se inscriba, mismo hai todas as categorías como os outros anos. Desde pitufos a nos que somos a boletes. Entonces, nada, pois animo a todos. A inscribirse, que quero mirar a todo o mundo aí correndo. Gracias. Gracias.